Galiza Nova organiza en Ribeira as Xornadas da Mocidade. Serán o sábado e domingo 8 e 9 de outubro con sede na Casa da Xuventude. Agárdase a participación de máis de medio cento de mozos e mozas. Analizarase a situación da mocidade galega e trataránse temas como a creatividade, a organización ou a oratoria. Contando con ponentes como Bieito Lobeira, secretario de Organización do BNG, ou Lucía Veciño, responsable nacional da Asamblea de Mulleres. Medio cento de mozos e mozas van participar en Ribeira na 27ª Xornada de Mocidade que organiza Galiza Nova. Con base na Casa de Xuventude, os participantes desfrutarán o 8 e 9 de outubro de roteiros históricos e naturais, actos culturais, debates, lecer, deporte, letras e concertos, actividades todas elas de balde e abertas ao público. Unha actividade que se celebra todos os anos e este ano en concreto tocou facelo aquí na comarca do Barbanza, concretamente en Ribeira. Son actividades destinadas á xuventude e á xente nova e non só son actividades formativas, sino que, aparte de aprender cousas, vámolo a pasar ben. As xornadas comezan o sábado 8 de outubro ás 11:30 coa apertura das mesmas por parte de Elvira Branco, a responsable da Asamblea Comarcal de Galiza Nova na Barbanza. Ás 12 ofrecerase a conferencia O Poder da Palabra con Olalla Rodil, xornalista e deputada electa do BNG. Dende Galiza Nova organizaron ademais roteiros por paraxes como a Curota e o Parque Natural de Corrubedo. Comezan o sábado ás 11 da mañán con unha serie de palestras para formarnos sobre aprender a falar en público, organizar un discurso, unha campaña, facer unha campaña, ser creativos, aprender, en definitiva, a transmitir unha mensaxe de forma correcta e de forma atractiva, que lle chega a xente ben, e cheguen pola tarde con debates, máis obradoiros, e temos pola tarde ás 5 iremos hasta a Curota a facer un roteiro, aprenderemos tamén medidas, aparte de disfrutar das maravillosas vistas que temos aquí na comarca, aprenderemos medidas necesarias para evitar que os montes se queimen todos os veráns. Despois teremos outra charla máis formativa e pola noite, pois unha pequena festa en homenaxe a Manuel María, que foi o que levou o premio das Letras Gallegas este ano. Dende a organización do evento animan a mocidade da Barbanza a asistir ás xornadas. Para coñecer toda a información en detalle sobre as mesmas poden contactar a través da web www.galizanova.gal ou no correo naciona@galizanova.gal. O peche das xornadas porase cun roteiro polo Parque Natural do Vilar o domingo pola tarde.